8:42 da tarde, neste momento ampliamos a información que dábamos hai un pouco. Un rapaz de 14 anos desaparece na zona, na lagoa de Pedras Miúdas en Catoira. O suceso acontecía sobre as 6:30 da tarde. Queremos ampliar datos, Rocío, a ver se sabemos algo máis deste suceso. Dende logo que sí, marchamos en directo a Catoira co propio alcalde. Falamos xa con Xoán Castaño. Xoán, moi boas tardes. Hola, boa tarde. Bueno, alcalde, en primeiro lugar, moitas grazas por atendernos en directo nestes momentos. Un amplo dispositivo está xa despregado na zona da lagoa de Pedras Miúdas para tentar dar con este neno de 14 anos. Non sei cales son as últimas informacións, se non as pode dar. Bueno, o que che podo dicir é que hai un amplio dispositivo de Garda Civil, ao frente unha tenente de Cambados, pois acaban de chegar de momento os bombeiros de Pontevedra, pois a emerxencia 112 de Galicia, unha ambulancia tamén. Bueno, eu tuve en coñecemento a través da Protección Civil a hora que decíades aí aproximadamente. Alcalde. Bueno, e acaban ahora mesmo de confirmarme que pois que encontraron o corpo do rapaz. Acábase de atopar o corpo agora do rapaz? Sí. Bueno, acabamos de confirmar, eu non teño constancia física, pero... Pero acabanlle de avisar agora, de que acaba de aparecer o corpo. Sí, mira, un segundo. Encontraron. Sí, está encontrado. Sí. Acabamos de confirmar que sí, isto xusto agora mesmo, pois están aquí ahora preparándose para o equipo médicos, bueno, pois para realizar os trámites correspondentes a unha ambulancia de Pontevedra. Desde aquí isto é o que podo deciros. Mandamos as nosas condolencias, acabamos de sorprender agora mesmo. Non sei, supoño que algo precipitado para saber que puido pasar, en que circunstancias aconteceu todo isto. Non sei se esta zona, esta lagoa, é unha zona prohibida para o baño. Sí, ben, esta é unha zona que nós temos un convenio coa Comunidade de Montes, onde nós nos encargamos pois do mantemento a limpeza. Nós o 27 de xuño puxemos cartazes prohibindo o baño, avisando do perigo, do risco, chamando a responsabilidade, pero desafortunadamente pois o suceso está aquí. Un rapaz pois el teño de Valga, pois que, bueno, acaban de encontrar o corpo. Platicarán agora os correspondentes protocolo adecuado a estas circunstancias. Dende logo que si, alcalde, cando son as 9:15 da tarde, o alcalde de Catoira confírmanos en directo na Hora Galega que acaban de atopar o corpo sen vida dese neno de 14 anos que se lanzou ao baño na lagoa de Pedras Miúdas. Alcalde, unha lagoa de moita profundidade, non? Ben, un dos buzos que baixou dixo que chegara aos 7,5 metros de profundidade, pero tamén ao mesmo tempo ali ao lado pois había unha rocha a escasos 2 metros do nivel da auga, vamos. Entón, pois non se sabe pois que é o que pasou. Pero o buzo antes de encontrarlo pois baixou a 7,5 metros. Perdóeme que insiste, alcalde, pero por que está prohibido o baño? Cales son os perigos desta lagoa? É pola toxicidade, pola orografía do lugar? Non, pois é porque se tiraron de esta é unha antiga canteira que no seu borde hai un acantilado hai zonas de 20-30 metros. Ese é o perigo que ten esta lagoa, vale. Chegou, claro, tirouse desde unha altura pois aproximada de 7-8 metros aproximadamente, con estas consecuencias. Se non lle entendín mal, alcalde, este neno que é veciño de Valga, dixo que estaba aí pasando o día ca súa familia. De Caldas, veciño de Caldas. Bueno, ten familiares en Valga, pero é de Caldas. Entendo que estaba pasando aí o día ca súa familia, porque segundo informacións de... Bueno, aquí ven... de Axega 112, pois foi o seu propio irmán, non? O que avisou de que se acababa de lanzar a auga e que levaba 2 minutos e non vira o pequeno. Sí, vamos a ver, o
o irmán pois díxome que o rapaz tirouse, o irmán, había outro compañeiro na lagoa nadando, e como veu que non saía para arriba, pois, bueno, asustáronse, o irmán tamén quixo vir á volta para facer algo, pero non foron capaces, e dai que chamaran e... Alcalde, pois moitísimas grazas por nos atender así en directo. Temos que dar esta noticia, o falecemento, que atoparon o corpo deste mozo de 14 anos, pois neste lugar en Pedras Miúdas en Catoira. Dende logo que sí. Xoan Castaño, alcalde de Catoira, de verdade, millóns de grazas por atendernos en directo na Hora Galega e darnos esta última hora. Moitas grazas. Pois quedamos, dende logo, con esta triste nova de última hora, este neno de 14 anos que faleceu, podemos xa dicilo en palabras do alcalde de Catoira, ao tirarse á lagoa de Pedras Miúdas. Máis información nos servizos informativos, grazas sempre por estar aí.